Ola, seguidores e seguidoras. Esta semana quedamos un pouco preocupados porque ao parecer puxemos un termo un pouco complicado de entender. A palabra era comechón. Sensación molesta e desagradable na pel que nos leva a rascarnos. Ese é o significado de comechón. Aínda que, como iremos vendo, interpretástelo con outros significados que algúns tamén son válidos. Precisamente comechón foi a palabra que máis veces nos enviastes e podemos dicir que houbo festa de variedades esta semana. Chegounos comicio, sempre desde Foz. Chegounos comezón, chegounos comichón, con i, sempre da provincia de Pontevedra, e chegounos comellón, de Camariñas, todas as acepcións. A segunda máis popular foi proído, e tamén nos chegou como expresión, como verbo, dicindo pois que lle proe ao can. E a terceira chegou moitas veces, pero chegou sempre de vilas da provincia de Pontevedra, rañeira. Chegáronos tamén outras dúas acepcións que non son exactamente o mesmo que comechón. Unha é debilidade e a outra é malestar. Ese malestar pois sí que pode ser causado pola comechón, pero non é o mesmo. E esta semana só recibimos dous castelanismos. Un é escozor e a outra é unha das palabras que máis veces nos enviastes, picazón. E tamén picasón, por suposto, e picor. A Real Academia Galega non acepta estas formas, aínda que si acepta o verbo picar, que é precisamente producir proído. Por certo, que este verbo tamén non lo enviastes en forma de expresión, dicindo algo así como pícalle, entón este sería correcto. Como vedes, recibimos moi poucos termos que sexan sinónimos de comechón co significado que pedíamos. Ademais destes que acabamos de comentar, incluídos os castelanismos e as acepcións que non son exactamente o mesmo, recibimos a palabra formigas, aínda que a forma recomendada sería formigo. E dentro desta poderíamos incluir formiguillo, que tamén nos chegou. Recibimos bastantes termos que non definen esa sensación molesta e desagradable, senón as cousas que poden producir esta sensación. Buraco, roncha, cóxegas, sabañón, eczema ou hinchazón, que por certo en galego é sen H. Tamén sarpadela e xarapola, que non constan ningunha das dúas. A forma recomendada para erupción cutánea sería sarabullo. E despois chegáronnos moitas acepcións referentes ao significado de comechón como lambón, como persoa que come moito. Nós no exemplo pedíamos outra cousa, pero recollémolas igualmente e queremos aclarar que aínda que se escribe e se pronuncia igual, pois non son o mesmo termo. Entón, imos enumerar palabras que definen a persoas que comen moito ou a sensación de ter fame. Recibimos encheira, farto, gulipas, harulla, que a forma recomendada é garula, ganas de comer, gusanillo, ser de bo dente, zampón, lambón, papón e ruxe-ruxe. E con isto rematamos, agardamos que aprenderades moitos termos novos referentes a comechón, cun significado ou con outro, e lembrade que mañá haberá unha nova palabra. Grazas por responder unha semana máis. Chao!